O partido para o Río Natura Bombús foi como unha etapa ciclista de alta montaña. De inicio, Juanjo Triguero foi o encargado de poñer a marcheta do grupo. Guipúzcoa aguantou o tirón e incluso puxo o seu ritmo con Milburn, un tipo con pinta de escalador. Nas últimas rampas do primeiro porto, os donostiarras cederon ante un puxe de Guacinski, Vencios e Caloiaro. Obradoiro pasou polo cumio con diferenzas mínimas. Unhas diferenzas que Caloiaro se encargou de ir aumentando a medida que avanzaba a etapa. Unha etapa cada vez máis dura e áspera, con momentos de tensión ás beiras da estrada entre os directores dos equipos e os suíces. Miquel Motos foi o máis prexudicado do día. En plena ascensión, os doutores tiveron que recolocarlle o seu maltreito cóbado. Bonnie McGrath devolvía a paz ao seno do pelotón antes do control de avituallamento. Despois de comer e beber, chegaron as estribacións máis duras. Cando a carreira entrou na fase decisiva, o Obradoiro mandou por diante a Guacinski. O polaco marcou un ritmo infernal, imposible para Guipúzcoa. Tyler Hans tomou o seu relevo no derradeiro porto. O rookie, con grandes números na súa carreira de aficionado, soltou a todos os seus rivais para rematar o gran traballo do equipo. O norteamericano mostrou que ten madeira de líder. Haberá que ver como aguanta unha carreira de 9 meses. Señor Obradoiro, terceiro partido da temporada, os 3 triunfos como local. E ante do Guipúzcoa, estoupou en ataque o aleiro Tyler Hous, que fixo un último cuarto extraordinario. 14 puntos no treito decisivo para un total de 19 puntos no partido. Pero lógicamente, cando moitas veces falamos do sarampión, este que ten que pasar os rookies, do paso do tempo, pois Tyler terá que acostumarse e seguir pasando, e estou seguro de que aínda veremos unha mellor versión do xogador. I just tried to stay ready the whole game. I knew my opportunities would come and present themselves, and so I just tried to stay aggressive and keep that attacking mentality.